O accidente tiña lugar ao redor das 11:20 desta mañá na estrada provincial de P3301, á altura do núcleo de Rial, na parroquia Rianxeira de Leiro. Por causas polo de agora descoñecidas, producíase unha colisión frontal entre dous vehículos, un Nissan Navara e un Citroën Xantia. O condutor e único ocupante deste último vehículo, un mozo duns 21 anos, quedou atrapado no seu interior, polo que foi necesaria a súa escarceración. A consecuencia das feridas sufridas foi mobilizado o helicóptero medicalizado, que se encargou do traslado do mozo ata o clínico de Santiago. Recibimos un aviso por medio de 112 informando de dos vehículos, un accidente de tráfico, un cambio de rasante con dos vehículos, cun atrapado. Al llegar al punto, sí, llamamos los primeros, que no estábamos muy cerquita en otra intervención, y al llegar nos encontramos con el conductor del Citroën Xantia atrapado. El otro conductor estaba herido leve, que se trasladó a una ambulancia para el centro de salud, y en ese momento empezamos con las maniobras de escarcelación, retirando el techo y abatiendo el salpicadero que estaba atrapado por piernas en la altura de la cintura. Y trasladado por el H3. Estaban los médicos del H3 con nosotros, en todo momento colaborando con ellos, hasta que se retiró del sitio. Aínda que en ningún momento da intervención perdeu a consciencia, o seu pronóstico é reservado. Sí, o rapaz estaba consciente, falaba todo o tempo con nós, colaborador, pero levaba o golpe do impacto, pero pronóstico reservadas de que o digan os sanitarios, pero en principio non perdeu a consciencia en ningún momento e nós foi quitar as labores de retiralo do vehículo. O condutor do outro vehículo tamén resultou ferido, aínda que de menos consideración, polo que foi trasladado ao centro de saúde da localidade. Ademais de efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira e persoal de urxencias sanitarias de Galicia, tamén foron movilizados ata o lugar Policía Local, Protección Civil e Garda Civil de Rianxo, así como unha dotación de tráfico que se encargou da realización do correspondente atestado. A consecuencia do choque e o estado no que quedaron os dous vehículos en medio da calzada, a estrada permaneceu cortada en ambos sentidos de circulación durante varias horas.